Benvidos a este espazo da Fundación TIR realizado coa participación de alumnos da Escola de Imaxe Son. Abrimos a actualidade semanal da provincia este 2014 cunha nova positiva, a inmediata construción da residencia de maiores no Concello de Pol. Nuns intres ampliamos máis datos sobre este asunto, outros en titulares. Comezamos. A Plataforma Galega polo Dereito ao Aborto denuncia que a reforma da lei do Goberno estatal supón a perda do dereito da muller a decidir con liberdade e un retroceso de máis de 20 anos. O colectivo organiza unha manifestación e varios actos reivindicativos para exixir a retirada do documento máis restrictivo na democracia. A riqueza e a tradición vitivinícola da Ribeira Sacra é un dos valores que sirven de acicate á súa declaración como Patrimonio da Humanidade. A calidade dos seus viños levounos a protagonizar un comin manga xaponés con repercusións mundiais. Descubrimos irresistibles prezos na semana forte de rebaixas. Nesta época de descontos, cada lucense nos gastaremos unha media de 100 euros. De seguida lles damos algúns consellos para non deixarse levar polas tentacións. E achegarémonos con Xoán de Muxás e Armade para coñecer de preto os encantos naturais e patrimoniais que garda este municipio lucense. O Breogán non corre risco de deslocalización, segundo se puxo de manifesto nunha reunión do presidente da Deputación con varios accionistas do club. Gómez Besteiro explicou que o organismo provincial garante os intereses dos socios e a legalidade do proceso. A procura do benestar social dos nosos maiores é unha das preocupacións que se manteñen no ano novo na nosa provincia, a máis avellantada de Galicia. Por elo, un dos retos da institución provincial é a construción de 7 residencias e centros de día públicos, o da Fonsagrada, Castroverde, Trabada, Pedrafita, Navia de Suarna, Ribas de Sil e Pol, no que este venres colocábase a primeira pedra. Os novos centros suporán a creación de 300 prazas residenciais e externas e de 140 empregos directos. Nesta parcela de 3.500 metros cadrados, a carón do Centro Sociocultural Sito en Mosteiro, construirase a Residencia de Maiores e Centro de Día de Pol. Porque é unha obra que estábamos tratando de sacar adiante, por fin chegou o seu día e agora pois todo o que falta é facer a construción, que espero que para o ano 2015, febreiro ou marzo, que estea terminada. Un soño feito realidade nun concello no que máis do 22% da súa poboación supera os 60 anos de idade. Pol é unha población que está moi envellentada, entonces non hai onde pasar un rato, nin. Os maiores non hai posibilidade únicamente nun bar para xogar unha partida, pero non hai outro local. É unha cousa moi importante. Hai moita xente maior que está sola, entonces pois sempre é bon que teñan unha opción de vir para a residencia e que os cuiden. O lugar vaise transformar nunha zona de lecer. Seleccionamos este sitio porque temos o Centro Sociocultural pegado, é un sitio de ocio, despois, unha vez que isto tea terminado, haberá unha área recreativa, temos o parco biosaludable, e, bueno, pois a xente aparte a toda aquela que poida, pois salirá a dar un paseo, un sitio reservado para non ter tráfico. A residencia con capacidade para acoller a 36 persoas evitará o desarraigo dos veciños que ata agora teñen que trasladarse a outros centros fora do seu municipio. Que neste momento, pois igual temos 20 e tantas persoas espalladas pola provincia, xente que se ve necesitada a estar nunha residencia porque lle falta familiares ou non ten familiares ou porque os mesmos familiares non nos poden atender porque traballan, non? Aquí, uns cuantos señores que se fueron a unos a Monforte, outros a outro sitio. Hai aquí un señor que está moi mal. Non se acostumbrou na residencia de Outeiro do Rei. Está moi mal, está solo. Se estuviera aquí na residencia, aquí estaría tranquilo. Tan cerquita para a familia, por veciños que viven, para nós outros todos xuntos, maiores hai muchísimos, e non temos que nos coida demais. A posta en marcha da residencia suporá a creación de 20 postos de traballo en Pol.
E un dos asuntos que estes días está a provocar continuas voces críticas é o polémico anteproxecto sobre a lei do aborto presentado polo Goberno Central o pasado mes de decembro por supostos en lugar de prazos, como contemplaba a actual lei. O último pleno provincial do ano aprobou unha moción para rexeitar o que é o documento máis restritivo na historia da democracia. Así o denuncia a Plataforma Galega polo Dereito ao Aborto, da que forma parte da institución luguesa, xunto a outros 50 colectivos da comunidade. Desde o pasado 20 de decembro, a muller perde un dos seus dereitos fundamentais, o dereito a decidir. Parece que estamos pasando para o franquismo, para o século pasado, o sea, parece anticuada e moi mal nos tempos que corren. Nada, yo creo que estaba bien como estaba antes. No sé para que le dan tantas vueltas. Mulleres da Plataforma Galega polo Dereito ao Aborto denuncian que coa reforma retrocédese 20 anos atrás na legislación. Xa que agora estamos na lei de supostos que implica que de prazos, perdón, na que implica que unha muller poida abortar dentro das 14 semanas e producese un retroceso nese sentido ata o 1985, que significará que as mulleres só podan abortar baixo unha serie de supostos, non? Só se permitirá a interrupción do embarazo en dous supostos, cando sexa froito dunha violación ou que haxe risco para a saúde psíquica e física da nai, algo que determinarán os sanitarios. E o que ocurrirá é que as que teñan medios económicos se trasladarán a outros países onde si seña legal o aborto e as que non, pois teremos que facelo en clínicas privadas cas medidas de saúde que sexan as que sexan, non? Nen sequera a malformación fetal será motivo de aborto, e iso aínda que o feto teña un problema de saúde e non se poida garantir a súa vida ao nacer. Un pau moi gordo porque eso supónse que tes que sufrir toda a túa vida. Debería decidirlo la madre, que es la que va a tener que cuidar a ese niño con las malformaciones, con lo que venga, y debería ser una decisión completamente, suya y del padre. Sobre todo curioso, nesta época de recortes que estamos sufrindo, na que as axudas á dependencia están minguando, na que as plazas nas escolas infantís. A plataforma integrada por 50 colectivos da comunidade conta co respaldo da Deputación de Lugo, que no último pleno aprobou unha moción para rexeitar o anteproxecto e pedir a súa inmediata retirada, sen o apoio dos populares. Votos en contra? 11 votos en contra. O colectivo organiza unha movilización para o próximo mes de marzo en Santiago e varios actos reivindicativos. A campaña para recadar apoios á declaración da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade segue adiante a través da recollida de sinaturas no libro, que xa conta con máis de 6.000 sinaturas recollidas no seu viaxe en un autobús por toda a provincia. Ademais, a Deputación convidou a 500 institucións e colectivos a sumarse ao convenio para defender a candidatura diante da UNESCO. Entrementres, o valor da zona e a riqueza que xera segue obtendo recoñecementos internacionais, mesmo a través da publicación dunhas viñetas niponas nas que aparecen viños dunha adega de Sober e outra de Monterrey, xunto a marcas francesas e italianas. Bueno, pois este é un dos viños seleccionados, é un viño dunha finca que é de miña avó aínda. Nesta adega de San Mil, na parroquia de Brosmos, en Sober, repousan os viños de adegas Guímaro. Pingas de Deus, a dicir dos xaponeses que elixiron dous dos seus caldos para un célebre cómic manga. O exportador de Japón presentou de forma anónima aos autores do cómic, deboulle dar unhas botellas e todo, entonces pois tivemos a sorte de que elixiron dúas marcas das 6 que comercializamos nós, pois que elixiron para facer o cómic pois dúas marcas dos viños, non? A historieta na que os combates mudan en degustacións trascende o mercado asiático, xa que vende exemplares en todo o mundo. Hasta nos colleu de sorpresa porque tampouco sabías un pouco hasta que unha vez que sale, pois tampouco sabes un pouco a repercusión que pode ter. Entonces sabes que o que Japón e os países orientales pois ten unha repercusión que son tiradas de 30 a 40 millóns de personas, que pensando ben é case a población de España. A publicación nipona da Pulo, uns viños que xa contan con renome internacional. Penso que Ribeira Sacra pois foi un antes e un despois, non? A partir do ano 2005, cando fora o
o da puntuación de pecado, non? Que se fai nesta bodega, se está vendo co paso do tempo, pois que son opinións de xente crítica que ao final trascenden a nivel mundial, non? A proxección do sector vinícola é unha das vantaxes que traería consigo a declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade. Todo o que sea sumar e todas as cousas que se fagan, pois sempre benvidas sean, porque está un traballo de todos, e cantar máis sumemos e máis cousas sumemos, pois ao final redundará un pouco no beneficio de todos. As adhesións á campaña promovida pola Deputación para cadar apoios á candidatura vai en aumento na provincia de Lugo. Temos a obriga de defender calqueira cousa que sexa de patrimonio histórico, artístico, que valga para poñer, situar a provincia de Lugo no panorama turístico nacional e internacional que se merece, pois aí teremos que estar. O impulso económico co recoñecemento da muralla deu á provincia é un estímulo para moitos sectores. Temos precisamente a experiencia da muralla. Todos sabemos que dende 6-7 anos aquí o turismo, a presencia de turismo, de visitantes, non somente na capital, por motivos da muralla, senón en toda a provincia de Lugo está crecendo. As asociacións que así o consideren poden asinar o acordo sobre a Ribeira Sacra vía internet na web da Deputación. Grande parte do comercio iniciou as rebaixas esta semana con reducións de prezos que poden chegar ata o 50%. As organizacións de consumidores aconsellan non deixarse deslumbrar polos descontos e mercar soamente o necesario. A pesar diso, xa vimos moitas, pero que moitas bolsas polas rúas. Cartéis tentadores enchen os escaparates das tendas desde esta semana. Promesas do 20, 30 e ata do 50% de desconto en produtos que ata fai poucos días non estaban rebaixados. Pero non é oro todo o que reluce. O que se teñen que fijar é que haxe sempre unha etiqueta con dous precios, un precio anterior tachado e un precio actual. É o mesmo que as prendas se encontren en ben estado, que non se encontren nun estado de deterioro, que confirmen que son prendas de outra temporada, saldos, etc. para liquidar. Que señan sempre prendas da actual temporada. A Confederación de Consumidores e Usuarios, CECU, asegura que as rebaixas son un período onde moitas veces a xente se deixa levar polos descontos en vez de facer unha planificación das súas necesidades reais. Nestas rebaixas, cada persoa gastará unha media de 100 euros. La crisis ya se viene notando desde hace tiempo, pero bueno, yo creo que este año pues ha sido un poco mejor que otras campañas y que hay gente, pues nosotros, claro, en el sector de calzado, pues que viene buscando calzado más para autoconsumo también y tal, que también en Navidades pues hubo más a lo mejor venta, pero más para autoconsumo a lo mejor que para regalo, ¿no? Pues no sé, me gasté 130, imagino que sobre 300 o por ahí. Pues yo casi todo lo que compré ya lo tenía mirado de antes, entonces ya sabía más o menos lo que quería y ya vine a tiro fijo. Está todo muy rebajado. Sí, yo creo que sí, ¿verdad? Sí, sobre todo las de Inditex. Lefties, Bershka, Stradivarius. Y yo creo que hay bastante gente. Somos las reinas de las rebajas. Non comprar con tarxetas de crédito, guardar os tickets e planificar o que se necesita son algúns dos consellos que se lanzan estes días á poboación, sobre todo a feminina. As mulleres máis ou menos entre 30 e 40 anos, e despois estes días pois aproveita todas as rapazas de 15, 18 anos que aproveitan para destinar os cartos que lles deixaron un pouco reis para invertir nas rebaixas. Yo vou sujetando a mis nietos e a la bolsa luego. O período de rebaixas durará ata o vindeiro mes de marzo. E quen pode ir de saldos e o grande, se o desexan, son os veciños de Monforte. Como saben, o Día de Reis amencían con 120 millóns de euros do premio do sorteo do neno. 200.000 euros por décimo premiado e un especial de 40 millóns de euros é o que deixou o número 76.254 que caeu íntegro na localidade lucense. Ali estivemos. Y yo lo primero que hice fue, ¿dónde está el décimo? ¿Dónde está el décimo? Coger y dije, ¡a la saca! Despois deste acto de prudencia, este monfortino premiado pola Lotería do Neno fixo o que están vostedes a ver, celebralo e tamén pensar en que facer cos 160.000 euros que lle quedan. Se siente la alegría de tener 33 años y poder decir, voy a tener casa propia sin hipoteca, que ya es mucho decir hoy en día. Vamos a ayudar a la familia y agujeritos que hay. Es lo que al final... Lo de todos, yo creo, un poco. Un décimo de trabajar no nos va a quitar, o sea que disfrutarlo. A Administración de Lotería do barrio da Estación de Monforte foi a que subministrou o número premiado a bares e establecementos da localidade.
Pues es que no se puede describir, vamos. Estamos súper contentas. Toda la mañana riendo y vamos, muy bien, es indescriptible. En todo el pueblo, porque esto se ha vendido en ventanillas, se ha vendido en bares, ha ido para otros lugares de España, es un número abonado de toda la vida, entonces, vamos, todo el mundo. Aquí ha sido muy repartido. Sí, es que todos los vecinos, porque al ser abonado lo llevaban todos los conocidos que venían aquí y los de los bares, entonces todo gente conocida. Es que no se lo creían, no se lo creían. Es que es normal, es un shock. O bar Anduriña, o Manhattan, a Bodeguilla e moitos outros convertéronse no epicentro das celebracións. Que é a primeira vez que nos toca algo en este pueblo. E xa que le tocou a gente pobre, gente obrera e gente todo. Entonces, me alegro por ellos, por mí y por toda la familia. Uf, una alegría, todos a abrazarse, el teléfono no paraba de sonar, algo espectacular. Y yo repartí sobre 15 millones de euros. O que aínda segue a ser un misterio é a identidade do gañador do premio especial o boleto. O que é seguro é que, sexa quen sexa, terá un grande sorriso na cara. Coa entrega de premios clausurouse este domingo Merca o Teu, o mercado de Nadal que organizou por segundo ano a Deputación na Plaza de San Marcos. Os produtores e artesáns participantes facturaron 25.000 euros durante os 16 días que durou esta iniciativa, que ten por obxectivo poñer en valor os produtos agroalimentarios e de artesanía e impulsar as vendas de empresarios e autónomos da provincia. A deputada de Artesanía e Deseño Regina Polín foi a encargada de entregar a cesta de produtos que se sorteou entre os compradores, a tablet para a foto que máis gustou no Facebook e o premio á caseta mellor decorada. A Casa de Sinsoas en Rábade acolle este sábado día 11 unha xornada sobre a produción láctea e a conservación da natureza na Reserva da Biosfera Terras do Miño. A actividade gratuita enmárcase na programación de inverno que organizou a Deputación e a Asociación Galega da Custodia do Territorio que xestiona as instalacións sitas a carón do río Miño. Para inscribirse só é necesario cubrir un formulario na web da Deputación ou chamar o teléfono que lles estamos a amosar. Unhas 1.200 persoas de todas as idades, como estes pequenos exploradores, participaron nas máis de 50 actividades que organizou o pasado ano o Centro de Interpretación Terras do Miño. O próximo 10 de xaneiro arrinca a programación deste novo ano 2014 cunha charla sobre a flora e fauna na Reserva da Biosfera. As inscripcións poden facerse desde este mesmo momento na dirección web da Deputación. Xa está aberto o prazo para participar no concurso co que se escollerá o cartel do Ardelucus de 2014. Un xurado cualificado será o encargado de decidir o deseño gañador que máis reflicta o espírito da festa romana, declarada de interese turístico galego. O premio para o gañador é de 1.000 euros. Os interesados poderán deixar os seus traballos nun sobre pechado na Casa da Xuventude en horario de 10 a 14 e de 16:30 a 21:30 horas. Iso sí, lembren, ata o 15 de febreiro, data na que finaliza o prazo de presentación. E unha proposta para esta fin de semana, no Museo Provincial de Lugo continúa aberta ata o día 2 de febreiro a exposición A Vanguarda das Formas, obra cerámica de Isaac Díaz Pardo. 350 pezas forman parte da mostra, que fai un repaso á evolución do seu creador dende finais dos anos 40 ata os seus derradeiros deseños neste século. A exposición, con entrada gratuita, pódese visitar o sábado en horario de mañá e tarde e o domingo de 11 a 14 horas. E seres de propósitos, coa entrada de ano Xoan de Muxa, o noso camiñante especial convídate a descubrir as maravillas naturais e patrimoniais que agochan os municipios da nosa provincia de Lugo. Hoxe nos leva ata Xermade. Ola camiñantes, hoxe faremoslle un culto ao vento, porque coñeceremos o Parque de Sotavento. E hoxe que sí que fai vento e fai frío, por iso estou así abrigado. Me dicía mañá o meu compañeiro e amigo Luís Ledo Gómez, que é de aquí deste famoso concello e fermosísimo concello, que é Xermade, que non nos esqueceremos de sacar o que é a ruta dos cruceiros. Pois claro que sí, vamos sacar este pedazo árbol majestuoso, que é un pino, e tamén, como non, esta iglesia, tamén un pouquiño esta ruta dos cruceiros, e vamos a coñecer, con frío, eso sí, o Parque de Sotavento. Sabe quen para ali? Verémoslo despois. Van para lá.
Bueno, pois o que vos decía, non, esta iglesia é fermosísima, ten un estilo, pois, que non teño documentación. Eu cando teño documentación non o digo, pero o que si podo falar é que estou un chimpa a tocar a campana. Non sei se funciona, non, ou estou floxo ou non vai. Pero bueno, é curioso. O que vos decía, o que me impresionou moitísimo para cando viñais aquí é o pedazo pino, que eu creo que é un xeo do Suga, posiblemente, pero caramba, co pino, ten casi os mesmos anos que a min, Bueno, da iglesia non tiña datos, pero o curioso é que a tipoloxía da zona, se a veis, que é a pedra da iglesia, que é a pedra lousa pizarra, isto é cantería. Mirade, aquí estamos sobre dúas peanas distintas, o cruceiro de pedra, quizás así un pouquinho a pedra da zona de Parga, ou desta zona, en este cruceiro temos as palabras Inri, que é o Jesucristo Nazareno Rei dos Judíos. E aquí eu entendo que a pasar de a ruta, como dicía Luís, tamén isto representa un Vía Crucis. E no de estudiar, en outro programa direívolo, pero eu creo que tamén o Vía Crucis. Entón, agora, con iso do vento, vamos ao Sotavento, que vai facer un frío, estou non deseando. Vamos para allá. Así por aquí, máis ou menos, son os lindes da provincia da Coruña e da provincia de Lugo. Para ir a Coruña, aquilo que temos detrás de nós é nada máis e nada menos que as Pontes de García Rodríguez. Isto estaríamos aquí no concello de Monfero, xa pertenece a Monfero. E bueno, aí por interior, esas pedazo parque que veis eólico tamén, como non, pertenece a esa serra de Agañidoira e tamén aos montes do Cadramón. Entonces, vamos seguir coñecendo un pouquiño isto porque, aunque pegase o sol de frente, facer fai un frío, dou fe, que non quite o pucho, pero por nada. Bueno, camiñantes, aquí con este home que foi pintoresco e, como non, para nós Quijote, como non Sancho, e aquí este concello fermoso que ten 10 parroquias e 166 ou 167 km, eu non vos dixen nada antes, pero se vos vai fixando en todas as torres hai pois unhas imágenes do Quijote. E o que vos teño que dar desde este concello, con este frío que vos prometí que iba a facer un aire, un frío grandísimo, moitas gracias por estar con nós e véxote no seguinte camiño que será, eso sí, en Ferreira de Pantón. Nos deportes, a Deputación garante os intereses dos socios do Breogán e a legalidade no proceso de venda das accións que o organismo provincial ten no club. Así o explicou o presidente da institución nunha reunión que mantivo esta semana con varios accionistas que solicitaron o encontro a título individual en a que estiveron presentes varios técnicos. Gómez Besteiro e os accionistas coincidiron en que a deslocalización do club é imposible e que apoxa o sistema que establece a lei para a venda de accións cando estas pertencen a unha administración pública. O Breogán seguirá a xogar en Lugo e no Pazo dos Deportes tras o proceso de venda do 48% das accións que posúa a Deputación, do 60% que ten en total. Foi esta unha das cuestións abordadas na reunión deste mércores. Queda despexada tamén porque os propios accionistas dicen que é así, non hai ningún risco de deslocalización do Breogán, porque os propios estatutos da Asociación Anónima Deportiva dicen que esa decisión se ten que tomar co 75%, por tanto, é imposible a deslocalización. No encontro quedaron despexadas máis dúbidas. A Deputación cumpre o seu compromiso de non ser propietaria de clubs deportivos profesionais, pero seguirá apoiando o Breogán a través de axudas. Nos seguimos, ademais, como non pode ser de outra maneira, abertos, seguimos con o noso compromiso ca Asociación Anónima Deportiva Breogán, eso sí, marcando e cumplindo un compromiso político que se adquiriu xa fai un ano, non? De que efectivamente a Diputación tiña que ir afloxando as súas participacións en clubes deportivos. Por certo, tamén pasará o mesmo Club Deportivo Lugo. En canto a procedementos, os accionistas coincidiron en que a poxa é perfectamente legal. Pero, segundo se explicou na reunión mantida na Deputación, este proceso non se pode deter, xa que non se dá ningún dos supostos que prevé a normativa para elo. E eu lles digo que, como presidente da Deputación, eu teño que facer o que marcan os técnicos a través desta administración. É verdade, non estamos entre particulares comprando ou vendendo unha finca, estamos vendendo valores públicos e, por tanto, o marco que se ten que facer é o que marque a lei de procedimento administrativo. Eu non podo, nin son quen para saltarme, nin quero demais. O tema xurídico parece que está claro, que a subasta é un medio idóneo para isto, pero nós o que discutimos é precisamente a decisión política de sair
do lote accionarial completo nunhas circunstancias nas que creemos que abocan ao clube a unha situación de desgoberno. Neste senso, o máximo responsable provincial explicou que tanto a viabilidade como a gobernabilidade do club si están garantidas ao poñerse a venda só o 48% das accións. A maiores de todo isto, os socios fundadores, accionistas e abogados teñen prioridades sobre calquera autolicitador externo na poxa, de maneira que a mesmo prezo ofertado sempre teñen prioridade estes colectivos. A Facultade de Humanidades acolle a exposición do maratón fotográfico do campus de Lugo. A mostra recolle unha escolma dos traballos presentados e de todos os galardoados o certame fotográfico que se ven celebrando dende hai 19 anos por Lugo Cultural. Os que irades ver esta mostra podedes facelo na sala Isaac Díaz Pardo da Facultade de Veterinaria ata o 31 de xaneiro, todos os días laborables de luns a venres en horario de 9 da mañá a 9 da noite. Aí lles deixamos esta proposta para fin de semana. Vémonos a vindeira semana, señores. Adeus.